Bueno, pois vou ler Os sons da noite, o meu libro Casa Pechada, que ata o momento é o único libro meu editado en galego. Teño abundante obra en castelán, pero este é o primeiro, e hoxe vou ter a ocasión de explicar, me parece a min, por que tardei tanto en escribir en galego. Pero independientemente do que poida contar despois, este poema fala diso precisamente. Fala da razón, se se le ben lido, e penso que vai falar desta razón moito mellor co que eu podo decir verbalmente, sobre por que tardei tanto en escribir en galego. Que pasou coa lingua galega e comigo? Os sons da noite. A noite en vela non basta para escoitar os sons que non escoitei cando ora foi e gardalos na bolsa das cousas de levar. Quen pode saber o que din as nubes cando se moven daqui para alí? Queixas a cerdeira cando a gatuña polo seu tronco arriba o rei dos ratos, o que naceu no monte e nunca tivo dono que lle morrera? Que ven de facer o mozo que subía ás 4 da mañá e canta: "No te puedo querer porque no sientes lo que yo siento. No te puedo querer, apártate de mi pensamiento", para que o escoiten as mozas que están en cinta e non dan dormido? O tractor de San Xurdo, escachando as pedras e jarduñando a noite, que lugar ocupa no mundo? Que fai afumando a escuridade mesma? Sería mellor cambiar de sitio e ver se se escoita o canto da rá. Tamén os sapos cantan. Salta un paxaro dunha pola pa outra. O lene bater de ás dos morcegos fai un zoar que case non se sente. Parece só dun airiño suave contra as abas que penden do aramo da roupa. Se me movo ata o fondo da eira, oirás a melodía da auga, caendo como un fío dende a tella do rego ata o fondo da poza de beber ojando. Iso que se move na ribada será unha cobra. Dis que non fan mal as cobras. Dis que se comen noutros países. Isto que piso estala como unha folla seca puidese ser a camisa dunha cobra. Aínda máis atenta, gustaríame ser quen de oír os sonidos da terra cando a toupa fai as súas toupeiras. Se a terra rebenta, terá que ruxir algo. Caen as follas da nogueira con moito coidado de non se mancar. Con moito coidado. Os ratos entre a leña brincan cos jarabullos e fan que se morden uns aos outros, pero non se morden. Só falta o gato do papá, o que tiña en cada ollo un anaquiño de pan de trigo. Séntome na restra da leña e tapo a cabeza cunha cesta de vembio. Óese ao lonxe, alá contra o norte, o ladrido dun can. Contéstalle o ladrido doutro can, alá polo sur. Poida que xa sexan as 5. Acorrúnchome e trato de caber dentro da cesta. Estalan os vimbios secos. A noite alóngase, mirando os devanceiros. Escoito o meu nome. Alguén me chama e chora cun pranto tan durido que rompe a alma. Di: "Acúdeme, váleme, por favor, váleme. Son a rapaza que non acerta co dedo do dedil, co rabo da culler, que confunda a mañá chea de luz e lume coa profundidade da noite negra. Non recoñezo os sitios onde sei que estiven. Asústanme as paisaxes que nunca vin. Teño tanto medo da xente que fala alleas linguas. Teño tanto medo aos sons da noite que aterezo." Miro para ela e penso que sei quen é, pero ela segue laiando como a un cadeliño abandonado nunha congostra, igualiño que a un cadelo golpeado. Eu poño a man na fronte e sinto o meu sangue correr debaixo da miña man. E mánchome de sangue, co meu sangue. E non rebenta o tellado da palleira, nin escachan as curuxas da testa contra un penedo. Este é o rabo da culler, pequena, mira, colles así. As linguas Non teñen a culpa do mal que se lle fai aos nenos con elas. Velaquí como se colle a culler, non chores máis. E os mortos, filla? Os mortos entérranse coa cara para baixo, con moito respecto, para que non saian dali nunca. Nunca. Para que non saian dali, meu ben. Non saian nunca. Nunca.